Os integrantes de Suma Ribeira compareceron en rolda de prensa para explicar os motivos do seu voto en contra a recepción da EDAR por parte do Concello. A falta de coñecer a auditoría encargada polo Concello entenden que o informe da Xunta advirte de eivas moi importantes que non garanten o correcto funcionamento do sistema de depuración. A día de hoxe, que non sepamos, non está aínda presentada. Iba a ser o día de Reixes, creo, non? Antes de Reixes. En este momento non temos ningún tipo de información sobre a auditoría. Si temos a auditoría que fixo a Xunta, que a Xunta encargou a unha empresa, onde aí nos di, bueno, pois, moitos problemas e deficiencias que ten pois ese sistema, non? E ademais, tamén para decir que creo que desde o principio tampouco se foi claro, porque non se explicou ben á cidadanía que ese sistema traía un custe para a cidadanía. Inciden especialmente no trasvase de augas industriais á rede urbana ou na entrada de auga do mar en varios puntos da rede. Critican ademais a atitude do alcalde que compareceu públicamente para explicar as consecuencias da cesión da EDAR á Xunta antes de ter falado co resto dos grupos. Propoñía e votamos un despropósito técnicamente, políticamente, económicamente, que a algúns lle importa un bledo o beneficio do pobo e que só lle importa perxudicalo a él. Ben, neste contexto se convoca primeiro unha rolda de prensa na que se lanzan amistosamente todas estas flores e se convoca unha xunta de voceiros para o mércores 15. A nós nos parece, respetamos, cada un fai os procesos que fai, pero igual facilitaba o necesario espírito de tratar o tema seriamente e de consenso que se nos convocase canto antes na xunta de voceiros para facilitarnos esa información. Haberá que agardar as posturas amosadas por cada grupo nesa xunta, aínda que semella difícil que cambien de opinión. Mentres que o PSOE xa manifestou a súa intención de manter ou non, dende Suma Ribeira están dispostos a analizar nova información no caso de que se presente, para decidir o sentido do seu voto sen ceder ante ningún tipo de coacción. Aínda así, a día de hoxe apostan por manter a coherencia con respecto ao seu voto inicial en contra do acordo.